provincia de Pontevedra estáse a convertir na provincia que máis está apostando por novos modelos de infraestructuras, por novos modelos de tratamentos urbanos. Estamos cambiando esta provincia. Somos unha grande referencia. E iso non sería posible sin a complicidade, a aposta e a valentía dos concellos. Porque a realidade é que cando os concellos teñen recursos para poder tomar decisións, pasan estas cousas. Esta obra é unha obra que é unha mostra desa nova forma de facer as cousas. Primeiro, ten en conta que donde hai equipamentos ten que haber espacios públicos de calidade, ten que haber infraestructuras de calidade. Que pensen primeiro en quen? Nos peóns, nas persoas. E aquí se ven. Non teño ninguna dúa, presidenta, de que non vai ser solamente unha zona de equipamento, vai ser un punto de encontro para todas aquelas personas, tanto de Vilalonga como de outros lugares do concello, que van aquí a facer pois, esos seus paseos, as súas charlas, as súas tertulias. Seguramente son 1.262.000 euros, dos que casi 900.000 os puxemos co plan concellos que ti ben lideras na Deputación de Pontevedra, que son a línea 1 e a línea 2 do Plan Concellos 2020, e nos tivemos que poñer casi os outros 400.000 para rematar a obra con fondos propios. Por lo tanto, é unha obra financiada a través da Deputación de Pontevedra e do Concello de Sanxenxo. Agora, todas e todos somos moi conscientes de que non podemos seguir a facer as cousas como as facíamos. As facemos de outra forma, con outros valores. Mobilidade amable, seguridade, accesibilidade, respeto ao entorno, creación de espacios para disfrute das persoas. E eu síntome moi orgullosa de que isto este así a acontecer.